E o frío e a chuvia tamén afectan os nosos animais de compañía. Eles teñen que combater a baixada das temperaturas, a elevada humidade ou a redución das horas de luz. Nas clínicas veterinarias notase que estamos na época de frío e chuvias. Hai maior número de problemas derivados do exceso de humidade na pel do animal. Un xarpei con as patas totalmente infectadas, con moito picor, moi inflamado por esa humidade, non? Este, por exemplo, é unha imaxe onde que nos mostra as diferentes capas da pel, da epidermis. Entón, o que comentaba é que cando o ambiente na pel é moi húmido e non deixa transpirar ben, respirar a pel, o que provoca é unha formación, un caldo de cultivo para moitas bacterias, para hongos. Entón hai que ter máis cuidados de chegar a casa, de secalos ben, de limpiarlle as patas, algún desinfectalos incluso. Que sexa inverno non é impedimento para sair de paseo. Se vai frío, abonda con abrigarse. Iso sí, depende da raza. Hai cas pequenos como Yorkshire, Chihuahua, que ten moi pouco peliño, entón temos que abrigalos máis, porque sí que non teñen esa capa de pelo que pode ter un husky ou que pode ter un mastín, por exemplo, non? Neses casos, por exemplo, nos paseos, pois sí que recomenda algún tipo de protección extra, como temos falado de algún jersey, algún tipo de abrigo. A falta de luz reduce a actividade, polo que tamén se aconsella recortar a ración diaria de alimento.